Moi ben, pois moi boa tarde a todas e a todos. Empezamos co desenvolvemento da reunión da Comisión Especial de Contas de Facenda e de Economía. O primeiro punto é a acta anterior, que se corresponde co do día 18 de xullo de 2018. Alguna observación, corrección, engádega? Entendo que nada. Entendo que aprobamos tamén por asentemento, non? Entendo ben logo. Pasamos ao punto 2, que é o expediente de modificación orzamentaria por crédito extraordinario e das bases de execución número 4/2018. Señor interventor. Bueno, o expediente número 4/2018 ten unha modificación por crédito extraordinario, xa que unha consignación que figuraba na aplicación 912.11.226.02 de 105.000 euros, cámbiase para 479.05 para outorgarse como subvención nominativa por eses mesmos 105.000 euros. E logo se cambian unha serie de subvencións tamén que xa figuraban aprobadas nominativamente, cambiando a finalidade, como é a do Pabellón Club de Fútbol, a do Concello de Trasmiras, a do Concello da Bola, a do Concello da Peroxa, dúas asociacións de veciños que figuraban así como asociacións de veciños, como era a Asociación de Veciños de Montes de San Paio dos Pitos, cámbiase por Comunidade de Montes, que como está constituída legalmente e como consta o seu CIF, o Concello de Verea, en cambio, en cuanto á finalidade, e a Comunidade de Montes de Abedes, que tamén pasa o mismo respecto da Asociación de Veciños de Abedes, que Abedes pasa a ser a Comunidade de Montes de Abedes. E nada máis, porque é sustancialmente esa a modificación. Abedes, sí, e por iso controla. Moi ben. Alguna intervención? Non hai intervencións. Votamos entón. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao punto terceiro, que é a aprobación inicial do orzamento xeral da Deputación Provincial de Ourense para o exercicio 2019. Bueno, confeccionouse o orzamento de acordo co plan previsto pola Presidencia, que é confeccionar ese orzamento no mes de setembro, de acordo co establecido na Lei Reguladora das Facendas Locais, e o estado de gastos e de ingresos, que por mandato legal ten que ser equilibrado, ascende no caso da Diputación a 82.700.000 euros. E no caso do INORDE, que é o que se incorpora tamén, a 2.048.000 euros. Se aprobará inicialmente por o Pleno e logo se exporá públicamente por si houbera reclamacións. Moi ben, moitas gracias polo resumo. Alguna intervención? Vicente? Bueno, pois se alguén me pode aclarar algunha partida das que vexo aquí no presuposto. Hai unha partida que pon outro personal, 6 axentes de desempleo local. Se alguén me pode decir, eses axentes son personal que equipa a Diputación, se está en algún concello, en onde están? A ver, sobre eso, a ver, o que se contempla no presuposto é unha previsión. De feito, diríamos, o número, os 6 axentes, neste momento son 5, non sei agora exactamente en que lugares están, pero neste momento son 5. E contemplanse esa posibilidade de 6, ca consignación adecuada para si hai os 6, e si hai esa concesión que se fai no mes de decembro, pois habrá os 6, que non sei onde iría. En área de benestar. Sí, orgánicamente aquí están en área de benestar. E os presupuestos son unha previsión, as previsións que contemplar os presupuestos.
bueno, cando preveo algo, preveo para decir se vou facer, se vou levar unha xente para Gudiña ou para Mezquita ou para outro lado. Se as creo sen saber o que vou facer con eles, non sei como sería eso. Bueno, aquí hai unhas partidas máis que son de actividades culturais, como é o Museo Golecha o ano pasado, había 100.000 euros para ese museo. Eu creo que non se invertiu nada. Está ese museo xa a disposición da Diputación, non está, se non está, porque se contemplan os 20.000 euros. Hai outras tamén aquí exposición, José Ángel Valente, outra exposición de arte privado. Isto que é para suplir ao Concello, suplir as actividades culturales ao Concello, porque estas son Ouren Rock, son actividades culturales e recreativas, exposición José Ángel Valente, isto que é para suplirlle ao Concello actividades culturales ou... non está aquí para o Concello de Castrelo, podía ser algún. Está variando. Bueno, son actividades culturales e sin máis palabras. Hai unha partida aquí a concellos por GES. Supóñome que con esta partida os GES de aquí en diante os concellos non teñen que pagar nada, é así ou... Xa o ano pasado, se non me equivoco, a Diputación aportou o 20% de todos os concellos, e aí non fai a reflexar outro 20%. Vale. 20%, xa 40% a Diputación. Aunque de cara ao 19 a previsión que hai sería 60, 35, 5. É unha previsión que se tratará na Comisión de Seguimento do mércoles próximo, na FEGAM, onde estamos todos de acordo, as 4 diputacións e o resto dos concellos que teñen GES, e, bueno, esperemos que iso quede así. Esperemos, de todas maneiras, é unha proposta. O sea que en vez de ser o que era, pode ser un pouco menos ou un pouco máis. Unha vez que a Diputación participa, era para diputado de Cooperación. Diputado, Vicente quer falar. Unha vez que a Diputación asume esa parte dos concellos, había un mapa de emerxencias. Hai algo deso, algún mapa de emerxencias provincial que se había falado fai un ano e pico, e unha vez que tamén se a Diputación e a Xunta de Galicia subvencionan os GES, hai algunha previsión de que eses GES poidan actuar en todo o ámbito de actuación que teñen previsto, ou só van seguir actuando nos concellos onde se sitúen os GES? Vamos por partes. Eu responderei ao mapa de emerxencias e despois Pacio, se iso quere matizar unha cousa, explicamos. O mapa de emerxencias, como ben vostede dixo aquí, se propuxo e estáse realizando. Nada ten que ver o que sea o mapa de emerxencias coa financiación dos GES ou non dos GES. Nada ten que ver, son dúas cousas separadas totalmente. E yo explico. Por exemplo, en Celanova, na Mancomunidade, a Mancomunidade aparece no mapa de emerxencias, evidentemente, collendo 10 concellos, que son os 8 Mancomunidades máis Padrenda e a Bola, e a financiación sigue sendo a mesma, unha parte da Xunta, unha parte da Diputación, unha parte moi considerable dos concellos. Quer dizer, a financiación vai por un lado, e o que son concellos asignados para o mapa de emerxencias vai por outro. O mapa de emerxencias está casi que rematado, onde se conta cor GES, se contou ca actual ubicación dos GES, incluso o propio presidente da FEGAM, que ten un GES no barco, non? Incluso se mostrou a favor de non mover a ubicación para aproveitar ese capital humano e esa formación que ten esa xente de cara a atender emerxencias extramunicipais como xa están atendendo agora, creo eu. Sorpréndeme un pouco que vostede diga agora que non están atendendo, non sei exactamente a que caso, pero o caso concretamente aquí Plácido ten un GES dividido entre Muiños e Lobios, está atendendo Bande, Carlos de Randín, está atendendo todas as emerxencias da comarca. O mapa de emerxencias
está casi que rematado. O único que falta é cerrar a comarcalización dos bombeiros de Ourense, que se non se dá cerrado coa propia cidade de Ourense, pois hai outras ferramentas para atender aos concellos da comarca de Ourense. Do resto, o que decía Plácido, estáse facendo unha mesa de seguimento, na mesa de seguimento do Orgés, hai unha negociación para, ahora que acaba o actual convenio a finales deste ano, iniciar no ano 2019 o que acaba de dicir el, 60-35-5, ámbito de actuación geográfica e tamén ámbito de traballo dos propios GES, do que van a facer eso xa lle pode dicir Plácido, e aí xa non outro. A ver, unha cousa, o mapa de emergencias, como se dicía, que creo que se está negociando vía FEGA. Sí, está casi cerrado. Que están todos os concellos ali representados, e as diputacións, e logo a partir de aí non se pode olvidar que en determinadas zonas hai os consorcios de incendios, que habrá o consorcio provincial que tendrá unhas funcións como é menester, e logo pois hai os 25 grupos de toda Galicia de GES, de grupos de emerxencias supramunicipais, que teñen unhas funcións e que non se descarta na comisión de seguimento, así se falou, de que haxa algunha ampliación moi concreta, pero non está nada decidido. E incluso, pois algo que reivindicamos algúns, sin colores políticos, senón de, por exemplo, o señor alcalde de Ribadavia, e é que a iguales funcións de GES, pois igual número de membros, non? Porque hai GES de 12, hai GES de 10, hai GES de 9, incluso de 6. Entón, bueno, por aí van as negociacións e o que se pretende pois é cubrir ese mapa de emergencias que dicía o compañeiro Pablo dun xeito ou doutro. Evidentemente, 25 grupos de GES non van cubrir o territorio de Galicia inteiro, eso está clarísimo, pero eso terá que ser combinado pois cos consorcios provinciais e con todo eso, incluso cas agrupacións de voluntarios tamén, que todo conta, non? Si, bueno, non me refería a que efectivamente os GES están actuando naquele sitio onde teñen que sobre a avispa velutina, cravo, etc. Estou falando do que é a previsión dos traballos que se lle mande á Xunta o propio concello que ten os GES, onde lle manda cuáles son os desbroces, etc. Eu creo que os GES tamén teñen que facer unha serie de desbroces, unha serie de cousas, unha serie de actuacións xa que están previstas agora. Entón, bueno, se hasta aquí os concellos, eu xa o dixen o ano pasado, se hasta aquí os concellos pagaban unha parte, parece moi ben que neses concellos actuaran, pero se é con diñeiro da Diputación e da Xunta, eu creo que deberán actuar en todos os concellos do seu ámbito de aplicación que teñen, o ámbito de influencia. Bueno, vamos a ver, de feito, salvo desbroces, no resto si interven, as emergencias interven en todas, non? Faltaría máis. E na velutina tamén. Ora, no dos desbroces, bueno, é un debate que está aí, e, bueno, pois que as sedes están onde están, os medios aportounos o Concello que os aportou, aunque algúns foran cofinanciados, e, bueno, eu non entro nin salvo, é un debate que se está dando na FEGAN, creo que aquí non é o foro para facelo. Deberemoslo facer na FEGAN, porque ali estamos todos representados, todos. Os dunha opción política e os de outra, os que teñen GES, os que non o teñen, os que están a favor, os que non están. Creo que o debate se debe dar na FEGAN, entendo eu, vamos. Me podíame explicar tamén unha partida que hai aquí, apoio empresarial, desenvolvemento empresarial, eso que previsión é, porque se me va a decir que é un presuposto, unha previsión, cual é a previsión dese apoio de desenvolvemento empresarial? Bueno, a previsión, hasta o que sei eu, do que se contempla aí, é unha axuda a unha empresa importante desta provincia para facer conxuntamente con ela precisamente ese desenvolvemento empresarial. O sea, que é unha empresa, tal xa se lle podía por aí a empresa que iba, que... E esta partida que hai outra transferencia do Bispado de Ourense, Patrimonio Histórico Artístico 131.911,29. Esas van relacionadas todas nominativamente nas bases, están nas bases de execución aí relacionadas. Iglesias, capelas, todo eso. Pero están relacionadas aí, cuáles son? No, vamos a ver. Sí, digo Nas bases agora deben estar, na relación denominativas debe estar. No. Igual non están.
todavía non estarán con 78.902. E a previsión non están. para manter o patrimonio cultural. É que me extraña moito que estén sin especificar para por 131.911 con 29. Sí. É unha cousa moi extraña. Están especificadas. Están especificadas. Están especificadas e, de feito, Outra cousa é que aparezca tomouse a cantidade esa, pero igual despois outras pasadas as bases non se puxo. Habrá que poñela no pleno de xaneiro para que figuren especificamente, pero son cuantías que se as teño aquí. O ano pasado estaba especificado 6.000 euros. Sí, Iglesia de Berea. Se meterse que fichar. se as teño aquí. Non as teño. A ver, creo que están aí. Non figuran é por... Porque no pasado viña Por un 6.000 erro, Berea. sí. se pode arranxar. Tamén. Estas son as do... Colouse. Ainda fun outro día, Romero. Colouse porque debían vir, como todas. Colouse. Digo, tamén estará unha partida aberta por si... Pero era o día de... O bispado, sí, aquí está. Aquí está. Arranxo Iglesia de Vences, 15.000 euros, en Esgos. Arranxo Tellado e Chan Iglesia, 25.000 euros. A Mezquita, proxecto e execución, cambio, cubrición, Iglesia San Martiño. Quintela de Leirado, 6.927 euros. Menos mal, E o Imbra, cuberta Iglesia Parroquial, 38.725. nada, que tiñas aquela abandonada. Sí, por eso, efectivamente, a través dunha emenda se incorporan outras trasladar as bases non... Xa de siglos, Sí. Aquela iglesia tan bonita. A nosa. Sí. Vale, entonces o Partido Socialista aboga por manter o patrimonio por parte da nuestra... No, eso era... vale. Non era Partido Socialista. Era eu que... Moi bonita. Bueno, é aquela onde está o Manolo. Pasa de largo. Por último, xa que está aquí o diputado de Cooperación, hai unha partida que é de carretera provincial de Villar de Vós, dos planos provinciais, 372.000 euros. Xa o ano pasado había outra na modificación de créditos de 100 e algo mil. Non, modificación non. Había na red viaria provincial, no plan principal. No plan principal. Que se vai a ejecutar este ano. De feito, na seguinte, non sei se vostede está na Comisión de Cooperación, pero xa vai no 7º punto a expropiación forzosa para a execución da obra condicionante do medio integral na U 1006 Vilar de Vós, Vilar de Cota. Pero a miña pregunta é, con aquilo máis estes 372, complétase totalmente a carretera? Correcto. De feito, a razón de aparecer aí é para que se vexa o compromiso que ten esa Diputación ca palabra dada aos veciños de Vilar de Vós para que se sepa que se vai a facer, para que non haxa ningún género de dúda. De acordo. Moito ben. Unha cuestión máis, unha pregunta máis? Pois non habendo preguntas, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Rematado este punto, pasamos ao cuarto e penúltimo, que son mocións de urxencia. Se está algunha, creo que non, non? Non, esta comisión non, na apoio económica non hai ninguna presentada. Bueno, pois entón pasamos xa ao derradeiro, que son os rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta? Non hai. Bueno, pois entonces darlle as gracias, concluímos aquí e ata a vindeira.